Muros está a vivir un xullo con moita actividade e turismo. Os números están a ser positivos e o Goberno reforzou a policía local para ter máis seguridade e control co alto número de visitantes. O verán é época por excelencia na que máis se viaxa e nos últimos tempos o Barbanza e Muros Noia están a atraer cada vez a máis visitantes. Un dos concellos que multiplica a súa poboación no período estival é o de Muros. Este ano estamos batindo récords outra vez. Esta zona ten unha demanda crecente que se ve de ano tras ano, e iso tamén conleva a responsabilidade por parte dos concellos por parte dos gobernos que ocupamos os concellos de xestionar este turismo, de intentar que os servicios cheguen a todos, que a visita de turistas non supoña un inconvinte para as persoas que vivimos todo o ano aquí e conseguir esa boa convivencia entre uns e outros. A verdade é que estamos facendo un esforzo grande. Para iso, o Goberno local efectuou diferentes accións, como o reforzo no plantel da Policía Local. Cando nos chegamos, tiñamos unha plantilla que se xubilaba no ano seguinte e topámonos no primeiro momento sin ningún tipo de policía local. Agora mesmo reforzamos a plantilla con 2 policías locais novos que comezaron xa no mes de xuño. Estamos xa sacando temos xa preparada a convocatoria de outra praza que xa está aberta, de feito pechan o prazo de solicitude nestes vindeiros días. Praza que está a ter unha gran demanda. Lago afirma que é necesario reforzar a seguridade para poder xestionar a cantidade de visitantes que chegan a Muros. É moi importante xestionar a afluencia dos visitantes ás praias. Topámonos ano tras ano cos problemas das caravanas que nos chegan ata o límite das praias, que chegan a aparcar incluso nos areais, e todo iso temos que intentar regulalo, solucionalo e defender o noso medio tamén dende ese punto de vista. Logo de falar coa veciñanza e cos profesionais hostaleiros, está a ser un bo verán para os negocios. Está sendo un ano forte, que ademais está vindo digamos, máis repartido, facendo que eles mesmos poidan xestionalo mellor. É certo que vimos de varios fins de semanas moi fortes, tivemos primeiro fin de semana de San Pedro, que coa programación que houbo tivemos moita visita. Seguimos con Muros Miromar, tivemos o Carmen, tivemos as Carrilanas. Foron fins de semana nos que Muros encheu, donde era moi difícil atopar unha cama na que facer noite en Muros, e aínda así conseguimos que non houbese problemas máis alá do que pode ser unha pequena conxestión de tráfico. Muros está a ter unha boa afluencia de visitantes e queren seguir nesta liña o que queda de verán.